Boa noite, benvidos á entrevista. Hoxe acompáñanos o candidato á presidencia nas eleccións autonómicas, a Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Boa noite, Alberto Núñez Feijóo, gracias por acompañarnos. Moi boas noites e moitísimas gracias pola oportunidade. Bueno, a actualidade manda este pasado fin de semana Galicia sufriu un intenso temporal que tamén azoutaba duramente aquí en Lugo. Que valoración fai da coordinación dos servicios de emerxencia? En primeiro lugar, lamentar as víctimas mortais dese temporal, o Guardia Civil, o Mariñeiro, as persoas que lamentablemente xa non nos poden acompañar por ese temporal. En segundo lugar, creo que as persoas que estuveron durante varios días sin luz, sin electricidade, ademais das que estuveron sin teléfono en outros servicios, pero me refiro basicamente á electricidade, lóxicamente creo que merecen unha explicación como povos ou concellos como Cervo, estuveron 2 días e medio sin luz, creo que eso merece unha explicación. E en segundo lugar, é evidente que non se pode avisar os concellos tan tarde do temporal. Os concellos empezaron a recibir notificacións do temporal a partir das 4 ou 5 da tarde. Evidentemente, a partir desas horas prácticamente non hai nadie. E en segundo lugar, non ten ningún sentido, pensamos, que a central 112 se colapse ás 2 horas, 3 horas de comezar o temporal. Unha central de urxencias e emerxencias non se pode colapsar nos primeiros 120 minutos dunha emerxencia, porque deixa de ser realmente unha central de urxencias e emerxencias. Por tanto, creo que a Xunta de Galicia, neste caso, non estuvo á altura das circunstancias, nin por información, nin por prevención, nin por funcionamento de 112. Agora o que se trata non é só lamentar o que pasou, senón propoñer unha serie de medidas concretas, unha serie de axudas cofinanciadas entre a Xunta de Galicia e a Administración do Estado para paliar os danos producidos en todos os sectores, no sector da gandería, nos comercios, nos danos materiais que se produxeron durante este vendamal durante esta zona de emerxencia. Vostede estivo luns aquí en Lugo para presentar esta lista ás eleccións autonómicas por Lugo e tamén presentaba a candidata número 1, Raquel Arias. Cal é o motivo desta lista e deste nomeamento de Raquel Arias? Pois o motivo é intentar respostar á sociedade civil lucense, e o motivo é claramente intentar buscar unha serie de compañeiras e de compañeiros que sexan os que máis se parezan á sociedade media, á sociedade civil da provincia de Ourense. O obxectivo é intentar que todos nesta provincia estén de alguna forma reflexados. Os pequenos povos, os povos medianos, a cidade, a través de mulleres e de homes que acrediten unha certa experiencia. Raquel Arias é un descubrimento, non un descubrimento reciente, pero si unha aposta do Partido Popular de Lugo e do Partido Popular de Galicia, en primeiro lugar por unha muller que naceu nun pequeno pobo, en Sober, que se valeu por si mesma, que estudiou fora, que volveu ao seu pobo, que quixo seguir vivindo aquí, que ten un amplísimo respaldo social. Non solamente os que votan o PP, votan nos municipais, senón outros que non votan o PP nas eleccións xerais ou autonómicas, votan a Raquel Arias como alcaldesa de Sober. E últimamente xa había dado paso fora do Concello a política nacional a través do Congreso dos Diputados, e nos parecía que unha mostra de darlle unha mensaxe a todas as mulleres rurais, pero tamén as mulleres da cidade na provincia lucense, era poñer a Raquel Arias, e por suposto tamén a Susana pola comarca de Chantada, ou Isabel Pacín pola comarca de Lugo, e por suposto tamén os compañeiros tanto Castiñeiras por Lugo como o noso amigo de Vilalba, en fin, conformar unha lista como en Sarria e en Monforte, que resposte a un novo proxecto, a unha nova xeneración de políticos, e por que non, apostar por unha muller encabezando a candidatura por Lugo. Falamos do AVE, a gran promesa electoral, a súa gran promesa electoral é a alta velocidade en Lugo. Sí, ten que ser porque non nos queda máis remedio. O que está a ocurrir con Lugo é unha despoboación importante. O que está a ocurrir con Lugo é que Lugo hoxe é máis pobre que fai 4 anos en relación coa media da renta de Pontevedra e Coruña, é dicir, en relación coas provincias do eixo atlántico. Unha das razóns é que Lugo ten dificultades nos texidos económicos como o resto de Galicia, pero ademais é que Lugo non ten nin aeroporto, nin o vai a ter, nin expectativa de ter un tren de alta velocidade. Desde o ano 2003 que iniciamos o estudio informativo do AVE a Lugo, está como estaba. É dicir, hai unha decisión de paralizar sistemáticamente
o tren de alta velocidade e pensamos que se o Estado non o quere facer, pois o temos que facer nós. Evidentemente non lle vai a salir gratis o Estado. Vamos a utilizar o mesmo método que no País Vasco, en Navarra, donde son os vascos e os navarros os que están facendo tramos do AVE e despois o descontan e o trasladan ao Estado os gastos en que incurra a comunidade autónoma. Creo que el Lugo non o podemos deixar desconectado do tren de alta velocidade. El Lugo non pode que ser unha illa, desde o punto de vista aeronáutico, desde o punto de vista férreo, co resto das provincias de España. El Lugo é unha capital de España. Hoxe Guadalajara ou Toledo, que son cidades semellantes a Lugo, teñen un enorme incremento poblacional, e Lugo está disminuindo a súa población. Guadalajara e Toledo acaban de ter o tren de alta velocidade, en Lugo non sabemos ni siquiera cando estaría previsto iniciar ese tren de alta velocidade. Vostede dixo que para o novo goberno da Xunta o máis importante serían as infraestructuras. Cales serían as principais infraestructuras dese plan 2009-2015 para Lugo? Sin duda, as infraestructuras forman parte do noso programa económico. En época de crise temos que facer un programa, un plan estratégico, e sobre todo en época de crise o que temos que conseguir son dos cousas. Un goberno no senso da dirección. Un goberno nun barco é o que goberna o barco, o que leva o barco. E se hai temporal, como hai neste momento, desde o punto de vista económico, máis necesario que nunca é un goberno. En segundo lugar, máis necesario que nunca é un proxecto. É imposible xestionar a economía con dous programas, con dous proxectos, incluso moitos deles contradictorios, como está ocurrindo nos últimos 4 anos. As infraestructuras, sin dúbida, é unha aposta pola política económica. Infraestructura significa que o corpo, o territorio de Galicia este regado por arterias férreas, por arterias viarias, é dicir, por tren, por autovías, por estradas, que nos conecten. En primeiro lugar, para conseguir que o 80% da población este a menos de 10 minutos unha autovía, e en Lugo nos faltan 3 autovías. Autovía hacia Ourense, autovía hacia Santiago, e acabar a autovía do Cantábrico. E en segundo lugar, pois que as cidades galegas estén conectadas entre sí nunha media de 30 minutos por un tren de alta velocidade. En Lugo, por eso vamos a facer o tren de alta velocidade. E, por suposto, é necesario apostar polo transporte público, por un transporte interconectado nas estacións, interconectado nas autovías e tamén conectado á zona rural. Por tanto, transporte público, autovías, tren de alta velocidade e tren de cercanías nos parece fundamental. Vostede afirmou que de gañar estas eleccións eliminaría a Consellería de Pesca e facería unha Consellería de Mar e ademais tamén eliminaría a actual Lei de Pesca. Cal sería o motivo destas medidas e en que beneficiaría a Mariña Lucense? Pois a Mariña Lucense é un tercio da provincia de Lugo, son máis de 100.000 habitantes e ademais pois é unha zona clara desde o punto de vista económico, social, de desenvolvemento de toda a provincia. A xente do mar non quere andar peregrinando por todas as consellerías e a xente do mar ten unha serie de necesidades concretas. O mar son os pescadores, son os mariscadores, é a industria acuícola, é a industria de transformación, é a industria dos conxelados. O mar son industrias, sobre todo son personas. E creo que o mar necesita un departamento completo para dedicar a todos os temas do mar. O mar tamén son as competencias en portos pesqueiros. O mar tamén é as competencias no litoral. O mar tamén é ordenar a franxa do litoral, que está paralizada desde fai 2 anos. Por lo tanto, esa consellería que entenda de todos os asuntos do mar é unha proposta, é un guiño, sobre todo un compromiso ás 30.000 personas, 30.000 familias que viven do mar directamente, sin contar a transformación e as industrias de transformación e os conxelados. A acuicultura é mar tamén. Máis do 40% do peixe que consuma o mundo no ano 2014, máis do 40% vai a vir da acuicultura. E por iso hai que cuidar especialmente unha acuicultura razonable e unha acuicultura que teña unha proxección, que é nutrir a millóns de personas. E as conservas, o conselado, insisto, todo eso é mar. De aí a Consellería do Mar que prometimos fai uns días.